traigo una medicina. ¿Qué te pasó a Rodríguez? ¿Sabes por qué? É apertazol, a medicina da paz. E ten uns efectos secundarios. Eu levo tomado tanto, como médico, gústame. E levo tomado tantos que finalizas non sabí. Estou super contenta con este analizado. Mirad, traigamos o libro da paz, porque fixemos entre todos os nenos e nenas das escolas de Bergondo, do Clara de Bergondo. A ver se vai aquí. A canción da paz que cantaxedes, pero recordades dela, que cantaxedes con María. Os nenos do cole, a ver, como é? Queremos cantar para que no mundo reine a igualdad, para que no mundo sempre haxa paz, debemos querernos cada día máis. Mirade, que se quede coa profe Cova. Os nenos da escola de Carrio, os pequenos, os nenos de Carrio maiores, que ali tamén os hai pequenos e maiores. Ui, esos piratas con Cristobo, que van buscando a paz e pedindo a paz por todo o mundo inteiro, navegando, vedes, cas velas da paz. E Cristobo tamén leva unha bandeguinha capaz, pedindo a paz tamén por aí. Logo leides con calma as fontiñas da paz, os vosos compañeiros, o traballo tamén dos vosos compañeiros, cos símbolos da liberdade, tamén da paz, as adivinhas vosas, que están moi chulis, tamén sobre a paz e a pomba da paz, as mensaxes de paz dos nenos da escola de Silvosio, e aquí, na última página, falan de todas as injusticias que hai no mundo, e que eu quero acabar con elas, porque no mundo hai nenos que pasan fame, hai nenos que viven no medio da guerra, hai nenos que non teñen casas e que están a traballar. E a mí eso non me gusta nada. E a vosotros vos gusta a vos? Non. E puseme outro día tan mala, vendo todas esas injusticias, que fui ao médico. E o médico recomendoume estas pastillas, o apertazol. E desde que estou a tomar, estou como nova, feliz e contenta. E agora vou vos a dar unha a cada un de vos, a ver se tedes tamén os efectos secundarios que teño eu, e tedes ganas de dar un abrazo, unha aperta ao vosso compañeiro ou compañeira, ou a profe, parece vos? Sí. Imos tomar cada un apertazol. Apertazol, apertazol, apertazol. A ver, apertazol. A ver, que vou por aí cos apertazoles. A ver os efectos, Eu vou tomar outro agora. Son apertazoles. No. Ti non metiches na boca e non leiches o que pon aí, pon. Apertazol. A ver, toma, profe. A ver, non sabes que vos entran ganas de pegar a Empeza. A ver. Como estuvo? Toma tú tamén apertazol. A primeira aperta. Estou sudando, empeza outra vez. Cada vez que tomo apertazol. A ver canto queda xa. A ver canto me queda xa. Al menos de dar aperta. Constante, que tomar máis. Outro por aquí, outra por aquí. A ver se vou levar a rachiño, que pensando ahora. Entre vos tamén vostedes quedan. Aperta, se dice. A mí me sala. Que gusto, que contenta con vos. A ver si conseguides esos apertazoles. E vos acabas saindo o nariz como a mí tamén. E tenéis bastante dando apertas por aí por todo o mundo, vale? Mirade, logo trae a profe foto para que vexades con calma. Que vou darlle apertazoles aos da clase de xule, que non os probamos e teño ganas de que tamén de aí esa aperta, vale? Hasta logo, viño. Hasta logo.